A Escola Provincial de Gaitas de Ourense forma cada ano centos de alumnos. Son mozos e mozas que se achegan a nosa música tradicional e que conseguen aos poucos non só destreza interpretativa, senón tamén amplos coñecementos en diferentes disciplinas e manifestacións culturais. O soño de moitos é formar parte da Real Banda de Gaitas e percorrer o mundo inteiro amosando con orgullo a nosa música, os nosos cantares e a nosa fala. Aquí na Escola de Gaitas falamos en galego, é o idioma oficial, aínda que temos alumnos de outros países como Estados Unidos e Xapón, incluso recomendamos tamén que aprendan galego, e aínda tendo nos libros traducidos a inglés e tal, aquí as clases son 100% en galego. Vamos aí, tan trarorín, tiro, trarararam, así, cando tú queiras. Os rapaciños pequenos chegan á Escola de Gaitas normalmente inspirados ou axudados pola empuxo dos seus pais ou familiares. Suelen empezar na percusión con 6, 5 anos, con 8 anos poden empezar a ter clases de gaita, empezan a usar un punteiro como este, suaviño, empezan a familiarizarse co solfeo e cas notas e co sonido e co instrumento noso. Son xa 36 anos de traballo a prol do coñecemento, do rescate de pezas musicais, de instrumentos, atavíos e historias, décadas de investigación e milleiros de estudantes que se nutren diso, do amor polo noso patrimonio musical popular. Empezamos a dar clases na provincia, en distintos concellos, houve unha gran expansión, a partir do 1985 houve un das gaitas, e bueno, funcionou moi ben, e a xente tomou en serio e conseguimos facer labor. Enseñamos pandereta, gaita, percusión, zanfona, historia da gaita, música galega. E que por a Escola de Gaitas pasaron milleiros de rapaces, hai que dicir que non somente do país, de Ourense, ou de Galicia, ou de Portugal, senón tamén da toda a península e de outras culturas. De feito, tivemos que traducir os sagredos da gaita hasta o xaponés, o chino, o, bueno, por suposto, o alemán, o inglés, estas linguas europeas. Entonces foi, digamos, o método didáctico. Cando no 1982 que se publicou este libro, non había apenas partituras. Entonces foi unha axuda, case todos os gaiteiros empezaron co pentagrama, estudiando os sagredos da gaita. Antes había moitos máis, pero que o fútbol acabou con todo. Pero bueno, de todas formas, hai moito alumnado, con moito interés. Comezan desde moi cativos ata chegar a un nivel de virtuosismo e compromiso que os fai merecedores de pertencer á Real Banda de Gaitas. Non é fácil ter o repertorio todo estes 70 cancións aprobadas. Hai máis alumnos, pero os 200 son os que empezan a aprobar cancións e se lles asigna un número no tabuleiro. A meta é aprobar esas 70 cancións. É un sistema diseñado por meu pai, o director, moi motivacional pos rapaces e rapazas, porque ten que chegar a aprobar isto para entrar na Real Banda. Adecúanse a tocar en público, aprenden a ter menos medo escénico, intentan é unha superación diaria, vir aquí, ensayar, demostrar o que podes facer e a capacidade que tes tamén como transmisor da cultura. A Real Banda é un conxunto de xente que ama, sobre todo, quere moito a nosa música e lle gusta enseñar e mostrar o bonito que temos en Galicia alrededor do mundo. É indescriptible, é algo que se nota que sae por encima do común. Tú tocas aquí en Galicia e gusta, pero tocas fora de Galicia e encanta. Unha das mellores sensacións posiblemente da miña vida sea tocando ca Real Banda. Viaxar, despertando alá onde van lazos de unión co noso patrimonio e coa nosa cultura popular, elles moi satisfactorio. Tamén o é aprender dos povos que visitan, de aí que teñan pezas exipcias, chinesas ou americanas, adaptadas para ser encantadas e tocadas ao noso xeito e cos nosos instrumentos máis tradicionais. Cando facemos unha viaxe fora ao estranxeiro, intentamos facer unha irmandade entre o sitio ao que vamos. Temos repertorio irlandés, escocés, francés, tangos argentinos, unha canción china cantada.
unha historia tan importante como pode ser o Cantar do Mío Cid, que na súa época pois foi transmitida, fixo popular, pero hai outros romances que, sin ser tan coñecidos, son moi importantes, forman parte dese corpus, desa tradición centenaria da música galega. Estamos nos esforzando en manter vivo pois, para a historia eses cánticos. Male a pandemia, a actividade, aínda que mingou, non parou. As cousas son diferentes, aí temos o cartel ese que pon un aforo máximo de 2 persoas e máis monitor. Si que esta cultura resíntese moito, non temos as nosas festas, non temos as nosas romerías, non temos os nosos viaxes. Aínda así, un día normal e corrente, por aí que pasan 300 persoas diferentes, están matriculadas máis de 2000 persoas e temos na ficha polo menos 30.000 persoas diferentes que pasaron pola Escola de Gaitas. A Escola Provincial de Gaitas de Ourense, a máis de ser un referente, segue sendo tamén garante de futuro da música galega tradicional. Os nenos novos son os que mellor se poden encargar destas cousas, aprendelas e transmitilas.